De oficiar misas reivindicativas polo estado da estrada a facelo para celebrar o seu arranxo. O cura de Momán amosou con este acto relixioso na camposa de Mazandoi a súa satisfacción de que a Deputación escoitase as súas plegarias para mellorar esta estrada que une os concellos de Xermade e As Pontes. É que teñen que escoitar, non? En este caso, pois a min, a un concejal ou a quen sea, que estamos vendo ao pé de calle, a pé de campo, as necesidades humanas. Entonces estamos aí. O presidente José Tomé, que participou na Eucaristía xunto ao alcalde xermadés e deputados provinciais, quixo que o párroco que reivindicou o arranxo da estrada con este tipo de cerimonias oficiase agora outro rito para celebrar que a institución cumpriu cos veciños de Momán. Sí, eu tenho un compromiso que adquirín cando cheguei á presidencia e que 2 anos despois é unha realidade, así que é moi satisfeito e o alcalde me dice que tamén, por suposto, e os veciños aquí están, un día laborable e acuden a esta celebración. A mellora desta estrada é unha das actuacións máis relevantes da institución provincial acometida este ano na comarca da Terra Chá. Investíronse máis de 700.000 euros na mellora de 4 kilómetros que se suman a outros traballos que a institución realizou na vía en anteriores anualidades, o que supón un investimento total de preto d'1 millón de euros. O presuposto puxo a Diputación durante estes anos e, bueno, foi pouco a pouco, pero fíxose. Falta un pequeno tramo que para o ano que ven rematarase e é unha vía moi importante de Momán ás Pontes, que, bueno, toda a xente que discurra hacia Santiago da zona das Pontes e a xente de Santiago que veña para esta zona, pois é un atallo e, lóxicamente, ten unha seguridade que antes non había. A institución xa ten redactado o proxecto e consignado orzamento para acometer o último tramo que queda, d'1 kilómetro aproximadamente para a renovación integral da vía, vital nas comunicacións da zona. Home, porque a xente que ven das Pontes para Santiago de Ferrol cruza por aquí e adianta moitos kilómetros. Fíxose isto que xa levaba moito tempo, é verdad que é un trozo que para a xente de As Pontes ou Xermade, mentedes, pero sobre todo para As Pontes que collen a autovía A6 moito máis rápido para ir a Santiago aeropuerto, pois claro, é unha vía de escape que aforran de dar a volta por Villalba ou ir por Pontedeume. É un bien que se agradece, que tamén era moi necesario, por certo. Agora toca a súa bendición para desfrutar dela con precaución.